Un ensayo clínico sobre a vacina antigripal de alta carga demostra a súa eficacia en persoas maiores, reducindo hospitalizacións e reforzando a prevención en saúde pública. A vacina reduce as hospitalizacións por gripe nun 31,8% en comparación coa estándar e tamén diminúe en case un 24% o risco de hospitalización por gripe ou neumonía. A vista dos resultados, a día de hoxe podemos afirmar que este ensayo sobre a vacina de alta carga foi todo un éxito, demostrando que reduce as hospitalizacións por gripe e neumonía neste grupo de idade. En concreto, reduce as hospitalizacións por gripe nun 31,8% en comparación con a vacina estándar, disminuye as hospitalizacións por eventos cardiorrespiratorios en un 8,4% e reduce o risco de hospitalización por gripe ou neumonía un 23,7%. Os datos do estudo foron publicados no New England Journal of Medicine, unha das revistas máis prestixiosas a nivel internacional. Tal é a relevancia dos nosos achados que os datos que hoxe presentamos acaban de ser publicados nunha das revistas máis destacadas a nivel internacional, o New England Journal of Medicine. Estamos, por lo tanto, diante dun avance científico sanitario de primeira orden que confirma que apostar pola investigación clínica aplicada é un acerto, porque con ela somos capaces de obter datos importantes para orientar e optimizar as nosas políticas de saúde pública. Ata agora, a vacina de alta carga estaba destinada aos maiores de 80 anos e, grazas a estes resultados, ampliarase a súa aplicación a persoas de entre 70 e 79 anos. Este estudio, como digo, tennos permitido demostrar a eficacia da vacina de alta carga e, por iso, de cara á próxima campaña de vacinación, temos adoptado a decisión de ampliar a súa aplicación ás persoas entre 70 e 79 anos, toda vez que xa estábamos a administrar nos maiores de 80 anos. Deste xeito, administraremos a vacina de alta carga fronte a gripe a todos os maiores de 70 anos, con un sistema, además, pioneiro a nivel mundial para a súa adquisición. O sistema de adquisición baséase nun acordo de risco compartido, que permite axustar o prezo das doses en función da súa efectividade real na redución de hospitalizacións. Un acordo de risco compartido baseado en resultados, que permite axustar o prezo das dosis en función da súa efectividade real, é dicir, na capacidade da vacina de reducir as hospitalizacións. Con este avance, Galiza reforza a súa aposta pola prevención e planificación sanitaria rigurosa, garantindo unha maior protección para todos os maiores de 70 anos.